mas tamén con esa esperanza, porque somos un pobo de artistas, a literatura e a canción. Que tiña pensado tocar outra cousa, como sai isto, que non tiña preparado, e aproveitando que cantades moi ben, e no antes, e aproveitando que temos a Tuco, o inventor da canción galega, xente modesta, claro, xente modesta, xente a palabra que agroma. Despois de tanta escuridade, tanta dictadura, tanto nacionalcatolicismo, pois había un rapaz que chamaban Benedito nunha conferencia e tal, nunhas convivencias, non? Tiña unhas cancións, empezaba a cantar en galego, unha lingua que estaba incorporando, que non estaba na súa educación, e apareceu outro rapaz que dixo, moi ben, sigue por aí, animouno, era o noso Tuco. E aí naceu a nova canción galega. Falamos de Benedito, falamos do que logo sería o Cesteiro. Unha canción para cantarmos todas e todos. Seguro que a lembrades. Estaba aquí guardadiña. Xosé Ferreiro, na guerra, tivo que lutar no bando dos sublevados despois daquela noite de terror que viviu na cela de Celanova. Contábame Luís, o seu fillo, que aprenderon un grupo de enemigos, entre aspas, e chegaron un veciño e dixo, pero son guapos e bonitos como nós. Andado o tempo, había un rapaz nunha garita de Ceuta, facendo a mili, e recibiu un libro chamado Longa noite de pedra e encontrouse con este poema. O rapaz era Xosé Luís Rivas Mini, e o poema Irmãos, sabe como sai? Moitos homes, non os coñezo, son extraños. Algo sabemos, pero ti, que tal contas a Monse, máis alá dos desertos e dos lagos, máis alá das sabanas e das illas, como mi irmão se falo, como mi irmão se falo. Se choran os teus ollos o meu pranto, e os nosos cerros non son iguales. Como un irmão se falo, como un irmão se falo, aunque as nosas palabras sexan distintas, el ti negro e o branco, entendo semellantes as feridas. Como un irmão te falo, como un irmão te falo. A casa da Bouza.